Nova sentenza en favor da Deputación. O xulgado número 2 de Pontevedra desestimou o recurso contencioso administrativo interposto polo exalcalde de Redondela ante a exclusión do proxecto presentado no Plan de Porense. Este feito foi valorado esta mañá polo deputado Carlos López Font. O socialista entende que esta é unha proba máis do uso intolerable que fai o Partido Popular dos medios xudiciais e acusa ao goberno autonómico de utilizar os concellos. Esta sentencia es una prueba más de que al Partido Popular le iría mejor abandonando esta estrategia lamentable. Y digo estrategia lamentable porque lo que está haciendo el Partido Popular es utilizar a los concellos por una estrategia partidista. Esta última sentenza súmase ás outras seis perdidas con anterioridade polo Partido Popular. Sentenzas relativas aos concellos de Sanxenxo, Valga, Vilanova de Arousa e A Lama. López Font cree que isto é unha nova demostración do bo funcionamento do goberno de Carmela Silva. Más que una sentencia que se añade a otras anteriores, cualitativamente esto es mucho más que una sentencia, porque esta sentencia avala la política de equidad, avala la política de igual tratamiento a todos los concellos que lleva el gobierno de Carmela Silva desde hace 4 años y medio. Esta es la mejor demostración que cuando hay una convocatoria, se dilucida la convocatoria por razones técnicas. No hay ningún criterio político, no hay ningún dedazo. López Font entende que toda esta situación é resultado da desesperación que emerxe no Partido Popular ante a próxima cita electoral.